e a todas. Primeiro damos comezo á sesión ordinaria do pleno, vale? O punto número 1 é a aprobación se procede das actas das sesións anteriores. Neste caso, a do 31 de marzo de 2023. Algo que xetar votos a favor da aprobación da acta. O punto número 2 é a aprobación se procede sobre a ampliación de límites nos gastos plurianuais no convenio de colaboración con Augas de Galicia para a execución da obra dunha depuradora. Como ben explicamos xa e dictaminamos na comisión informativa, sabedes que había unha distribución que era 0 euros no 2023 e despois o que di a norma é que o ano seguinte sería o 70%, o máximo, o 70% da aportación do ano deste ano, 23. Como a aportación é 0, pois sería sempre o nivel, o sea, o resultado sería 0 para o seguinte ano e 0 para o outro ano. Entón, temos que ampliar eses límites e no acordo xa figura hai un erro que seguro que xa ustedes detectaron que pon a anualidade de 2024 no punto N2, ano N2 e 25, non seguro que xa verín. Os acordos son, primeiro, incrementar o límite cuantitativo do nivel de vinculación xurídica 223/4 16.23/1 nos seguintes termos. Aí está, pois, sigue 0 euros o que vai a ser no 23, e despois 105.262,18 no 24 e 116.525,98 no 25. Segundo, dar conta do presente acordo aos departamentos oportunos para a continuación da tramitación do convenio de colaboración con Augas de Galicia. Alguna cousa que preguntar ou comentar? Votos a favor deste acordo? Abstencións? O punto seguinte, o número 3, a aprobación inicial se procede da ordenanza fiscal reguladora da tasa por licencias urbanísticas, comunicacións previas e outros servizos urbanísticos. Hai un cambio houve un cambio na legislación. A lei 7/22, do 27 de decembro, na que que non ordenaron para que non nos papelar, na que nos presupostos do Estado da Comunidade Autónoma se fala de que hai que abordar esta modificación nas tasas e todo. Que supón? Que antes había licencia urbanística para a licencia de primeira ocupación e agora pasa a considerarse como unha comunicación previa. Nos todo o que temos na ordenanza que temos no Concello, a ordenanza fiscal, témola adaptada a anterior normativa e o que temos que facer agora é simplemente adaptar a normativa. Non supón un incremento, non supón un cambio sustancial do que xa había, senón que adaptalo a normativa que está vixente agora mesmo. E é o que traemos os acordos, se recordan, eran: primeiro, aprobar inicialmente a modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa por licencias urbanísticas, comunicacións previas e outros servicios urbanísticos, que quedará redactada como se recolle no anexo que está incluído na documentación que se lles pasou. Segundo, abrir un período de información pública por un prazo de 30 días hábiles cun anuncio que será publicado no Boletín Oficial da Provincia
e no tabuleiro de dictos da sede electrónica do Concello. Terceiro, no caso de que non se tivese presentado ninguna reclamación ou sucedencia, entenderase definitivamente adoptado o acordo que até este momento era provisional. E cuarto, unha vez que o acordo provisional se leve definitivo de xeito expreso ou tácito, a entrada en vigor da modificación da ordenanza terá lugar cando se publique completamente o texto da modificación no BOP, no Boletín Oficial da Provincia. Alguna obxección, algún comentario? Votos a favor? Abstencións? O punto número 4 de aprobación inicial se procede da imposición e ordenación do prezo público para a prestación do servicio de visitas ao Museo das Minas de San Fins. Debatímoslo outro día, que era unha necesidade que nos comunicaban as técnicas de turismo. Hai o informe de unha delas por aquí no expediente, e de aquí tamén estamos agora intentando cubrir como fixo discontinuo, que era que antes era un contrato temporal durante os veráns, e fixémoslo na RPT como fixo discontinuo, e se está agora, bueno, xa está presentada a documentación e se resolverá tan pronto sea posible. Como quedaría finalmente a ordenanza unha tarifa unha que será de 6 até 64 anos ambos inclusive, 2 euros. A reducida, persoas empadronadas en Lousame e persoas integrantes dun grupo escolar de 6 a 64 anos de idade, ambos inclusive, 1 euro. E tarifa cero para menores de, o sea, para os menores de entre 0 a 5 anos e para os maiores de 65. Algún tipo de comentario? Votos a favor? Votos en abstención? Abstención? Temos que perdoar que teño telefónica. Teño aí algo que me molesta. Mal entenderá. O punto número 5 é a aprobación, se procede do REC 8/2023. Como expliquei outro día, unha factura que chegou no 2023. Doulle un tipillo para que... Porque miro para a secretaria ríese un río. Distensión, mellor isto me pasa bastante. Unha factura presentada no 2023 que corresponde a un suministro do ano anterior, que a presentou o día 8 de marzo, é por 66 euros, 66,34. Entonces, facer un recoñecemento para poder proceder ao pago desta factura. Algún comentario? Votos a favor da aprobación do recoñecemento? O punto número 6, dación de conta das resolucións da alcaldía. O punto número 7, dación de conta da resolución da alcaldía de modificación número 3 do Plan Estratégico de Subvencións. O punto número 8 é dación de conta do PMP relativo ao primeiro trimestre de 2023. O punto número 9 é dación de conta do informe do artigo 218. O que facemos todos os anos que mandamos ao Ministerio son esas dúas que siguen, non? O 9, o de dación de conta dos informes, resumo de control interno, temos que mandalos trimestralmente, non? Ou semestralmente. O control interno é anual, estes son anuais, é no mes de abril de cada ano. Queda un montón de choros. A parte do que xa temos, que xa é moito.
E o 11, inclusión se procede de mocións por razón de urxencia. Hai algunha moción de urxencia? E o 12, logo se... sí. Sí. Estaba pensando solamente nas mocións de urxencia que presentan os grupos políticos. Non estaba pensando na que acordamos o outro día de traer hoxe a pleno. Que acordamos iso, que é referente á aprobación do proxecto da instalación da depuradora. Vale. E mandaronlles o proxecto, creo. Sí. Vale. E a urxencia está justificada porque se non o facemos agora quedaría ata xullo, hai que proceder de exposición, logo hai que facer outra vez de exposición pública, hai que facer a expropiación, poner os terreos a disposición para que se poda empezar a licitación por parte da Xunta. Vale? Entón, esa é a urxencia. Votamos antes a urxencia, votos a favor da urxencia. E agora, pois, de isto supoño que leerían o que temos que supón o proxecto, o convenio con Augas e os acordos son os seguintes. Primeiro, aprobar con carácter inicial o proxecto técnico de obras denominado Construción de Rede de Saneamento, Estación Depuradora de Augas Residuais para os lugares de Devesa, Silva, Berrimes, Quintáns e Costa, un orzamento de execución por contrata de 951.992,23 euros. Se vostedes ven esta cifra, igual les choca porque falamos sempre de 1 millón, porque aí, como se leron xa o convenio, está o de Seguridade e Saúde e a Dirección de Obra incluído e figura no convenio que nos manda e que suscribimos con Augas. E iso ascende a 1 millón e algo. No tomo 2 do proxecto técnico, anexo número 22, identifícanse as parcelas privadas afectadas polas actuacións do proxecto que serán obxecto de expropiación, así como a superficie total ocupada polas mesmas. Está aí no cadro que está a continuación, están a superficie da parcela, a superficie de ocupación permanente e a superficie de ocupación temporal. No acordo, o punto segundo é no cumprimento das obrigas asumidas entre Augas de Galicia e o Concello, someter a aprobación inicial o proxecto técnico a información pública mediante publicación no boletín oficial da provincia por un prazo non inferior a 20 días hábiles e emitir unha certificación acreditativa de telo sometido a este trámite, a que se xuntará, no seu caso, un informe onde se dé a contestación ás alegacións presentadas. Terceiro, no cumprimento do exixido no artigo 17 e 18 da Lei de Expropiación Forzosa, abrir un trámite de audiencia e prazo de información pública durante 20 días hábiles para que calquera interesado poida comparecer no expediente, aportar cantos datos e documentos permitan a ratificación dos posibles erros que se estimen cometidos e mesmo opoñerse á expropiación dos bens ou dereitos por motivos de forma ou de fondo. Aos únicos efectos da emenda de erros na descripción material e legal dos bens, calquera persoa natural ou xurídica poderá comparecer alegando cantos antecedentes ou referencias estimen pertinentes. A estes efectos practicaránse as notificacións individualizadas aos interesados e darase publicidade do acordo no boletín oficial da provincia, no tabuleiro de anuncios do Concello e nun dos diarios de maior circulación da provincia. Simultaneamente publicarase dicto no boletín oficial do Estado a fin de que sirva de notificación consonte a disposto no artigo 44 da Lei 39/2015 do 1 de outubro para todos aqueles titulares que non puderan ser citados persoalmente. 4. Punto do acordo. Concluído o trámite de audiencia e pedido de información pública, o Pleno Corporativo pronunciarase, de ser o caso, sobre as alegacións presentadas e procederá á aprobación definitiva do proxecto técnico denominado Construción de Rede de Saneamento e Estación Depuradora de Augas Residuais para os lugares de Devesa, Silva, Berrimes, Quintáns e Costa, Lousame, con orzamento de execución por contrata de 951.992,23 euros, redactado polos enxeñeiros Vicente Lourido Vázquez e David Fernández Aubín,
en marzo de 2023, o que levará implícita a declaración de utilidade pública e a necesidade de ocupación dos terreos aos efectos da súa expropiación forzosa. E tiven un anexo de relación de titulares, bens e dereitos afectados. Algún comentario sobre este tema? Votos a favor destes acordos? Abstencións? Robos e preguntas. Dous. No decreto 158 pon que se vai formar unha comunidade enerxética local. Vamos a mirar o punto 9. Vamos a mirar o decreto que van. Sí, é que non sei que palabras. Sí, no. Que as páginas. Sí, cal é a pregunta sobre este tema? Quería saber por que se constituye para cobrar esta subvención, quería que nos explicar un poquinho. A subvención é para o estudio previo, vale? Entonces, que ahora xa creo que acaba de sair o paso seguinte, que é para facer o proxecto. Entonces, para facer o estudio para a comunidade enerxética, en que consiste? Consiste, nos, aparte de todas as medidas de aforro que fixemos e as que temos aínda que implementar, como na calefacción, o sistema de calefacción deste edificio, outra parte deso, pois o que se quere facer é, mediante placas solares, fotovoltaicas, producir enerxía que todavía nos disminuya a nosa factura e o que sexa excedente, pois se venderá. Sí, seríamos produtores. E isto pode ser, o sea, o que se estudou foi nos edificios públicos que se concentran aquí, que son Centro de Día, Casa da Cultura, propio Concello, máis particulares que xa, puxemos dous porque nos pedían dous, pero sabemos que hai todas as empresas que hai na calle que vai dende as Bouciñas ata a DP, a carretera de Diputación, van a instalar placas solares. Entonces, para facer o estudio, válenos. E agora temos que encargar o proxecto. Tamén se podería facer, pero nos queda un pouco máis hoxe, pero tamén pode facerse outra, onde está todos os edificios deportivos. Placas solares hai que colocar, por suposto, para o patente, pero a fotovoltaica, para tanto polideportivo, colexio, instalacións... Pero entraría dentro desta non, porque hai unha distancia, claro. E seguro, se se fai unha e ten éxito, van a apuntarse. Vai haber xente que xa este interesada en facelo, incluso particulares que queiran facer, que xa teñen instalado, cada vez se instalan máis, algunhas hai que asesorar tamén a xente para que as coloquen ben, porque temos nós mesmos estamos... Sí, sí. Nós mesmos tamén nos estamos formando, porque todo é novo e todo non somos especialistas en todo. Pero sí que é un interés que temos que aforrar, tamén informarles que estamos facendo a revisión das tarifas, das potencias, según se van cambiando luminarias, a potencia contratada ten que ser menor. Se non sigues pagando pola potencia que tiñas anteriormente. Entonces está axustando, se queren lle paso despois a relación unha vez que veña, e hai que facer anualmente. Este ano pode supoñer entre 15 e 20.000 euros de aforro ou axustes das potencias solamente. E todo o que sea boa falta nos vai facer para facer frente a todo o que temos. Parte tamén a inversión en a que sea financiada, todas as modificacións que vas facendo no tipo de enerxía, no de instalación de bomba de calor nun sitio, no outro sitio xeotermia, según o que os técnicos estimen en cada edificio municipal. Non nada máis. Ojalá se estuve
para constituir. Bueno, moitas gracias, levantamos a sesión, non sei se vai haber